Bos días a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno celebrada no día de hoxe, na que paso a informarvos daquelas principais cuestións que teñen que ver directamente coa cooperación cos concellos e a mobilidade na nosa provincia. Como sabedes, dúas prioridades na acción deste Goberno provincial, como demostramos con feitos semana a semana. Concretamente, no que ten que ver coa cooperación cos concellos, a Deputación de Lugo deu esta mañá luz verde a un investimento de preto de €500.000 para mellorar infraestructuras e servizos públicos nos concellos de Samos e de Navia de Suarna. Por unha banda, colaboramos con Navia de Suarna a través dunha achega de €250.000 para executar 7 importantes actuacións que redundarán no beneficio dos veciños e veciñas deste municipio da montaña. Destacan a mellora de varios camiños en 4 parroquias, concretamente nun lugar de Coea, no acceso ao núcleo da parroquia de Folgueiras, en Murias de Rao e Coro, na parroquia de Rao, en Vilaverde. Con cargo a este investimento, o Concello poderá acometer a renovación integral, ademais, da rúa Valle Inclán, unha das vías principais do núcleo urbano de Navia de Suarna. Grazas a este convenio, o Goberno local acometerá a insonorización do polideportivo municipal na Pobra, co obxectivo de mellorar as condicións acústicas do edificio e incrementar de forma secundaria a súa eficiencia enerxética. O Concello de Navia completará este investimento cunha aportación de preto de €2.000. Ademais, hoxe aprobamos tamén unha colaboración co Concello de Samos por un importe de prácticamente €220.000 para realizar 14 actuacións destinadas a mellorar as dotacións básicas e estradas municipais que afectan a un total de 7 parroquias. Na parroquia de San Xosé de Santalla, o Concello mellorará con cargo este en fondos o firme do acceso ao núcleo de Gamiz. En Santiago de Zo rehabilitará o acceso a Zo e a estrada que une a Montán. E na parroquia de San Martiño de Lousada actuará sobre a estrada que une Lousada co Franco. Na parroquia de Pascais, a vía que vai a Gontán. En San Cristobo do Real mellorará a pavimentación do núcleo de Real. E en San Xoán de Lóuzara, o Concello acondicionará grazas á Deputación o firme de Busto Frío, Praducelo, Vía do Castro e Parada de Lóuzara. Estes camiños son fundamentais para a mobilidade diaria de máis de 200 veciños e veciñas do Concello de Samos. Son vías que dan acceso a vivendas e servizos públicos e que facilitan o transporte de produtos agrícolas, polo que, ademais, resultan de grande importancia para a actividade económica local. Ademais, grazas a esta colaboración, o Concello de Samos tamén poderá acometer a renovación doutras infraestructuras do municipio, porque na parroquia de San Xoán de Lóuzara poderá sustituir as varandas existentes na ponte de Lóuzara, situada no lugar da ponte, por outras de madeira. E tamén mellorar o bebedoiro público para os animais no lugar de Vila do Castro. E, por último, en Formigueiro, rehabilitará o depósito de auga, o que permitirá evitar perdas e garantir un suministro eficiente a máis de 30 veciños e veciñas desta parroquia. E xa para finalizar e cambiando de asunto, no que ten que ver coa mobilidade da provincia, hoxe acordamos adxudicar por un importe de case €1.000.000 o lote 3 do contrato de conservación e mantemento das estradas provinciais. É o que corresponde á zona 7, que conforman os concellos do Courel, O Incio, Samos, Triacastela, Quiroga e Ribas de Sil. Como sabedes, ademais das obras, a conservación e os desbroces levan unha parte moi importante do investimento que destinamos á nosa rede provincial de estradas. Este ano son €27.000.000, máis do 21% do noso orzamento, para manter nas mellores condicións posibles os 4.217 kilómetros de vías de titularidade provincial. E ata aquí o máis relevante da Xunta de Goberno. Moitas grazas.